Que tal, señoras e señores? Cociña en directo na Televisión de Galicia. Prendemos as luces das cociñas. Seguimos tamén moi pendentes da actualidade do que pasa nos incendios, pero é hora de cociñar. E xa sabedes que as receitas é cousa vosa, porque os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Como están? Moi ben. Moi ben. Bueno, antes de nada, eso, mandarlle un bico a toda a xente que está afectada, tanto en Moaña, Ponteareas, As Neves, Negreira. Bueno, estamos moi pendentes do que pase e estaremos aquí para contalo, e senón despois os compañeros de informativos tamén estarán aí. Pero, Xulio, queridísimo Xulio, como foi a finde? Ben. Ben? Moi ben. Sí? Relajado. Tranquilo? Tranquilo. E a de Begoña? A miña, un pouco actividade. Actividade? Actividade, sí, E sí. queres máis actividade, non? Claro, eu sempre. Pois imos ver que receita nos trae Maite de Neda. Hola amiguiños, son Maite de Neda. Hoxe vamos a facer torta de requeixo. Para elo temos que precalentar o forno a uns 190 grados centígrados. Batemos os ovos co azúcar hasta que dobre o volumen. Unha vez que está todo batido, engadimos o iogures e o leite. Despois tamizamos a fariña coa levadura e vámola incorporando pouco a pouco. Por último, engadimos o requeixo e a ralladura de limón e batemos todo. Vertemos a mezcla nun molde previamente engrasado con manteiga e fariña. Metemos ao forno durante uns 50-60 minutiños. Para saber como está, minchamos no centro e se a agulla ou pau dunha brocheta sae limpa, xa está listo para comer. Sacámola, enfriámola e desmoldámola e botámoslle un chorriño de mel. Venga, espero que vos guste. Que clásico é o de pinchar cun pau e se sai seco é que está para comer, ou non? Sí. Que vas facer, Xulio? Un flan. Un flan? Vale, non lle fas caso. Pero de requeixo. Ah, claro, vale, vou facer un flan de requeixo. Vale, vale. Ovos, leite, requeixo e azúcar, e despois vou facer unha salsiña de amorodos para acompañar. E poderei probar algún amorodo? Se teño fama así agora, non? Sí, imos mirando. Non hai problema? No. Vale, pois a ver que nos trae Begoña. Begoña, veña, Boas. contame, Mira, querida. pois eu traigo, vou facer unha torta tamén, unha torta de, vou usar o hojaldre do supermercado, ben Masa follada, segundo a Real Academia Galega. Hombre, eres Estevez, non? Esther Estevez. Esther Estevez. Digo eu. Digo Vale. eu. Masa Mira. follada, entón. Unha masa follada e vou usar este molde. Este molde que é Este barato, molde non? que- O siguiente. Este É un cartón. molde- É un De cartón. feito, se miramos o cartón, na casa comprobarán que pon conservar alejado de la luz, del calor e de la humedad, o sea, de Señoras, calquera cousa. De mira. calquera cousa, non? Pode ser. Velo. Moi ben. Vámoslo cortar. Así. Vale. Así. Ah, Mira, vou facer unha tarta así como con capas. amiga. Ves? Amiga. Mira. Aí outra. Vale, vale. É que vas poñer no medio No medio das capas vou facer unha crema super sinxela. Ovos, azúcar, mira, ovos, azúcar, leite. Espera. Equivoqueime. Acaba de facer ovos, azúcar e leite. Vale, moi ben. Ovos, leite, azúcar. Ainda non dormiches, non? No, estou moi cansada. Oxe, É tenme que mal, perdonar. Non pasa nada. Huevos, azúcar, no, leite, azúcar, requeixo, un pouquiño de fariña de millo. De millo. Vamos a botar aromas que vai ser un pau de vainilla, un pouquiño de canela e unha ralladura de lima. Ah, isto é canela. Sí, Pensei que era cacao. rico e sinxelo, xa verás que fácil, eh? Mira, Non, isto é cacao. é cacao, non é canela. É cacao. É cacao É maracao. cacao. Cacao. É cacao canelao. Eso. Canelao. Vale. Moi bien. Mira, ves? Vale. Ahora, vou a pinchar así, porque o que non quero é que me suba. Vale. Entón, pincho. O sea, isto... Mira, falle así a rebota, che, mira, está guai. A ver, podo facer? Pódelo facer, sí. Pincha ben, aquí, na Ah, vale. esquina. Bueno, atención na casa, que isto é fácil. Ata o podo facer eu, Hoxe, a xente da casa que estea tranquila, que hoxe, se o podo facer eu, pode facelo calquera, vale? Sí, está claro. Mira, por estas esquinas, ten que ser vale. por todas. Todo, Así, por ben. todo, así. Aí. Vale. Mira, E agora, Vale. vamos a botar un pouquiño de azúcar. Moi ben. Así, Azúcar moído. sí. Por certo, temos o teléfono, vale, a xente que está na casa, se quere chamar, comentar a receita, pode facelo. Ademais, xa sabedes que repartimos cartiños, tedes aí o teléfono do programa, chamade, comentade, sodes máis de utilizar masa follada ou facer unha torta normal, pois o que queirades, o requeixo admite calquera tipo de discusión, así que chamade ao programa. Veña. Mira, agora xa está, aí. Mira, así xa está. Agora, que nos interesa? Non queremos que suba.
Porque Espera. isto é unha torta super fácil que parece de pastelería, xa verás que chula. Estou entendendo, entón, que isto vale levar directamente ao forno, así. Sí, mira, ahora voulle poñer outro papel así, Ah. porque non quero que me suba nada. E se lle pos por riba o papel non sube? É para que non se me pega esta lata. Ah, Mira, ves, e agora aquí, así, apreto ya un pouquiño. Sí, mira. Ti estás xa o contestando, forno. escoita, estás falando a directora, ti estás contestando a ela, en vez de contestarme a mí, sabes? Teño o forno prendido. Vale. Veña, tempo e temperatura. Por mira, 12 minutos, uns 200 grados. Vale, pois quero o jalo, para cando este feito. Que temos? Ti non o Exacto. probaches, Susi, o jalo. O jalo sí, que xa me Vale. puxetes outro Pois día. veña, Vamos allá. para dentro. Vamos. Aí vai. Pechamos. 12 minutos, isto danos Moi tempo. ben, sí. Danos tempo. Pois, mentras tanto, vou ver que fai Xulio, que teño abandonado, vale? Sí. Veña, a ver que queres. Xulio. Pobriño. A ver, Xulio, ti vai facendo, Begoña? Vou. Bueno. Veña, que faz? Pois mira, limpei as fresiñas, os amorodos. Todas menos esta. Non limpaches. Esta vou Vale, limpar. isto, pones facer salteadas, un pequeniño xarabe Ah, para ese flan. Entón, mira, azúcar. vale. Os azucre, amorodos, e vamos botar o zume dunha lima. Enteira. O zume dunha lima inteira. Mira, Vale. pinchámola así para que rompan as fibras e non sexa máis fácil de, ves? Hola. Non sexa máis fácil de exprimir. Moi fácil isto tamén, Moi fácil. Rico, sinxelo. Vale, antes desto, que foi o primeiro que fixen? Que como estabas falando con Begoña non me fixeche moito caso. Non, ningún, directamente. O caramelo, un caramelo po flan. vale, Simplemente un pero pouco de fondo. azúcar e un pouquiño de auga. Deixáxelo facer, non? Que xa, isto xa o aprendimos semana pasada contigo. Por eso non me caramelo, quería repetir. caramelo para o flan ou para calquera cousa, Eso. auga, azúcar e deixalo aí. Xusto. Deixalo, Deixalo aí, que colla o tono dourado que queiramos nós. Perfecto. Ves, e ahora isto, Maravilla. ves, xa vai. Mira que chulada, Que ben queda, Vamos caramelizar un pouquiño, cando empecen a soltar o seu xugo, xa vamos a apagar, porque tampouco queremos que se nos faga moito, que manteña un pouquiño da textura, sabes? Por mira, salsa fácil. Caramelo, é o momento de chamar a autora, a protagonista da receita. Que pase, por favor. Maite, Deneda, un aplauso para ela. Hola. Que tal, como estás? Muy bien. Gusta o programa que é repetidor, Ah, ou non? Sí. Bueno, vale. Que nos trouxeres da última vez? Tortilla de patata. Foi o famoso día da tortilla. O famoso día da tortilla. Que un huevo é máis duro que outro. É verdad. Foi o famoso día da tortilla que ademais ningún dos dous fixo tortilla. Ningún dos dous fixo tortilla. Bueno. Nah, non fixeste tortilla. No. Vamos ver as receitas, vale? A ver que fai Begoña. Veña. Begoña. Mira, ahora Mira que teño pintazas. botelle ahora. A ver se encontro, ahora teño que pescar. Ah. A lima A lima, e a canela. a vainilla. Vale, a E vainilla. agora canela, que outro era... Canela, era cacao. Era cacao, era Acertei cacao. eu, ves? Mira, Menos mal que ahora estou temos aquí, senón a ver que un pouquiño de defeito canela facías. e vamos a deixar que colla os aromas. Ah. Vale. Podémosla facer cun pau de canela, pero neste caso eu usei para que me queden así os puntiños de canela na crema, que me gusta moito. Así. E agora, mira. E aí vai, agora teño os ovos, teño Uah, como dous arrecendo a ovos canela. e 4 xemas. 2 ovos E 4 e xemas. 4 xemas. 1 Seis litro ovos. de leite. 65 gramos Harina de mijo. de fariña de millo. Vale, espera. Como 2 sei os ovos. gramos? Como sei os gramos? Porque peso ca mirada. Vale. E ves, xa 2 está. ovos. Que jeta. Dous 4 ovos, xemas. 4 xemas, 60 gramos de fariña de millo, pesados Verdad. con mirada. pesados Menuda ca mirada. flipada que é de veriña. E agora 200 gramos de azúcar. 200 gramos de 200 gramos de azúcar. azúcar. Pesado ca mirada Sí, tamén. pesado. Tamén pesaches que mirada? Estes xa estaban. Non sei, pero ese, cuidado, 200 gramos de azúcar. 200 gramos de azúcar. Vouche dar un tic de pastelería. Casi todas as bases que teñan 1 litro normalmente, para facer 1 litro de nata montada, 200 de azúcar. Para un flan, 200 de azúcar. Por litro, normalmente son esas pesadas. A crema é fácil, non? É moi de facer. fácil, moi fácil. Porque moitas veces temos un pouco de medo, pero non é nada No, ti que dis, no, Maite. Son moi sinxelos, Sí. Sí. Son pratos moi sinxelos. E Mira, agora... requeixo, afojas en requeixo tamén, non? 250. Bueno, O requeixo de donde é? ai, non xo sei. Non me preguntes, Será galego, sí. É galego, sí. Galego, sí, de onde é? Eu creo que está da capela. Bo sí, requeixo. sí Bo me requeixo. gusta. Bo requeixo. Pero porque ten que ser dali.
Home, que o da capela, o da No, capela. se é galego, a mí se me vale. Sí, home, pero o da capela, o da capela. Que vai dicir? Claro, é que a Daneda, claro, vai dicir. E temos a festa do Requeixo ahora o domingo. Xa sei, home, xa sei, eu sei no todo. Ti pensas que non, pero eu sei no todo, está todo nesta cabeciña. Ver, e agora remexemos. Xa fixeche con vistas. Xa empeza a botar. Empeza a ferver así un pouquiño, que empeza a botar así burbujas. Ah, Movémoslo un pouquiño e vamos pa aquí. vale. E agora... Leite Amodiño. aromatizado por Ahí parte está. de Begoña, que levaba canela, un pouco de lima, vainilla Sí, e nada máis. nada máis. E nada máis. E Xulio, mentres tanto, mira. E agora non temos está isto facendo aquí. nada. Estou aprendendo. Estás cañotas. aprendendo? Aprendendo. Bueno, a xente Está collendo a recortes. xente de Neda que está desde festa. A fin de semana que ven, non? Bueno, na capela están de festa, non? Na capela, na bueno, home, capela. casi é o lado, é como decir que en Melide están de festa en Arzúa, bueno, casi temos festa. Bueno, nós temos a festa do pan. Bueno, vale. Non queres ter festa, logo... Xa temos para a semana siguiente. Vale, a semana que ven. Vamos xunto a Xulio, a ver. Xulio. Bueno, pues mira, eu vou poñer a aromatizar un poquinho de leite tamén. Vale. Eu vou a Mira que pinta aromatizar. teñen as fresas. Ves? Ves que bonitas quedaron? E agora o que enfríe vais a espesar un poquinho máis ese xarabe e vai nos facer unha guarnición chula para o postre. Xulio que vai facer un flan de queixo. De requeixo, máis ben. Flan de requeixo, Flan de sí. requeixo. Mira, Está ahora vou- poñendo leite para Vou contar. aromatizalo. Medio litro de leite. Vale. Esta tamén está pesada. Sí, medida. coa mirada. No, esta sí que está. Ah, vale. Facer un flan é super sinxelo. Por qué? Porque só precisas leite, azúcar e ovos. E despois o que lle queras botar. Perfecto. Vamos a botar 2 ramiñas de canela, que isto sí que é canela, non como alá. Non como ali. Que gracioso estás. E un pouco da corteza dun limón. Moi pouquiña cantidad de leite, cheganos así. Eso que vai aquecendo. E mentres, 5 ovos e 200 gramos de requeixo. 5 ovos e 200 gramos de requeixo. Perdón? 5 ovos e 200 gramos de requeixo. Sí, para medio litro de... Perfecto. Perfecto. Bichis, como os abre? Mira como abre. Pam, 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 pam. Porque como non sei, non teño moi claro cal é o O duro, non? duro. Bueno, Maite, vouche pedir que te sentes na zona de sufridores, Tengo vale? que pedirte un favor. Que? Que me deixes saudar. A quen quer saudar? Rápido. A miña filla, Aí. Onde está? a miña familia, Ajá. aos meus perfectos e aos meus compañeros e amigos. Moi ben, un bico para todos e para todas. Ala, moitas gracias, Maite. Un aplauso para ela, por favor. Que saúda casi tan ben como se fose galloso no luar. Que maravilla. Bueno, Julio. Bueno, cañotas, ¿cómo mira. vas? 5 yemas. Vale. 200 de azúcar. Vale. De azúcar. Mesturámoslo ben e despois vamos a engadir o requeixo. E despois ese leite aromatizado. Vale. Moi ben. Véxote... Claro, este é un flan clásico, eh? Véxote bastante encamiñado, hoxe. Sí. Non me ves esbarballar como outras veces. Seguro que... Non como outros días. Seguro que hai xente que... No, mira, coñece este... a receita na casa. Ai, pode Por ser. exemplo, miña avó fai flan sempre. Fai Claro, flan para nós. é que Fai no así. esta é a receta que se fai sempre nas casas. Que Vale. pasa? Se botas requeixo ou queixo fresco ou o que lle queiras botar ou un poquinho de café infusionado no leite. Oh, que bo Claro, eso. xa fas un flan de café. Ou que lle queres botar un pouco de cacao que non se pode decir a marca. Ajá. Ou Nesquí. Calquera dos dos. Vale, perfecto. Pois tamén infusiona o leite é un flan de chocolate. Pois meu home, mentres ti das voltas aí ca cousiña, eu voulle contar a Galicia dúas cousiñas, nunca mellor dito. Somos de requeixo ou somos de queixo? Vos que pensades? Galicia, contame, opina. Ah, no, queso no. No incluimos mucho en la dieta, no. Soy antiqueso, Na nosa casa non lle gusta ese tipo de postre, entonces non suelo... cero queso. Normalmente lo tomo solo, con un poquito de azúcar. Con nueces, buenísimo. Untado en pan con mermelada, se consumimos. Con mermelada, podedolo acompañar con mel, con frutas. Sí, o mellor con un pouquiño de mel por riba, pero, bueno, non é do que máis suelo comer, a verdade. Casa admite calquera cousiña porque é unha cousa suave, entonces podedes poñer calquera cousiña de lado. Non suelo facer moitas cousas con el, a verdade. No, no lo suelo usar. Porque yo no como quesos. Ao principio, bueno, a xente estaba un pouquiño reacia a probalo, pero dende que o probaron, a verdad que vendémolo moi ben, Queixo ou requeixo? Eu, claro, eu son de Arzúa, son de queixo, pero o requeixo tamén está moi boa, estámoslo tratando de maravilla no a voltas co prato. Xulio, que é da túa vida, co teu flan de requeixo? Eu tive aí un pequeno problema Que pasou? técnico co leite que Fervíchelo. ferveu solo. Ferveu sal, bueno. Tamén, apagamos aí, xa está fervendo, que infusione un segundiño aí. Pero si ferve non pasa nada. No, non lle pasa Claro. nada. Pero, home, o que pasa é que se bota por fora, como Xa, pasou a eso min. xa. Sí, sí. Pero mira, a xente que...
Claro, isto vámoslo mesturar ahora, despaciño, porque o leite está moi quente, aquí temos huevo, para que non calle, vamos botando así pouco a pouco. E despois vámoslo facer o baño de María. Que pasa? Que che pasa? Dixeche só que a posibilidade de que poida callar, eu creo que ti ca sorte que tes calla. Claro, eu ca sorte que teño, sí. Calla, O que non calla es ti. Non callo, nunca callo. Eso seguro. No, pero mira, ves? Vale. Temos que quedar líquido e despois vámoslo meter nese molde que, como, ves que ten aí un máis grande debaixo? Ajá. Aí é onde vamos facer o baño de María. Ah, porque vas meter no forno vas meter así, o baño de Claro, María. ten que ir ao baño de María para que non se agarre, outra porque o flan vai sempre ao baño de María. Flan, o pudding. Que che pasa, gañotas? No, que estou aprendendo moito contigo. Sí. Dá gusto verte cociñar, é Es verdad? unha alegría. Mira, entón retiramos isto de aquí. Vale. Poñemos xa os dos moldes na rejilla, porque isto se non vai ser moi endeble. Entón, vale. A ver, estes moldes que son os moldes que temos Son en os calquera moldes que se casa. compran en calquer... Claro, que temos en calquera casa, vale. Isto, ou ben, podemos utilizar estes que son dun solo uso. Mi mam, clavaches as cantidades. Hombre, pero cañotas, ti parece mentira. Por favor. Parece mentira que non me coñezas. No, é que eu dela sí que me fiaba de ti. Mira, e agora vamos facer o revés para que se vexa tamén na casa. Vale. E vamos a botar con cuidado a auga aí. A ver, con cuidado, déixeme a mí. Cuidado que non vaya po flan, que se non me la lías. Así, non? Dale sin miedo. E agora este vai ir a 170 graus. Ajá. Vale, chega, caña. Así. Durante unha hora o forno. A 170 graus durante unha hora. Flan de requeixo. Xa verás que bonito. Vamos a esperar a que dobre. E despois o mismo truco que utiliza Maite para tal, tamén o podemos utilizar para isto. Se sale o pau limpo, é que está É que cociñado. está. Vale, pues veña, metémolo. Vámoslo meter alá. Vámoslo meter. Unha hora, 170 graus. 170 graus unha hora. Mira, pulso de cirujano. Sí. Xa Non verás que temos rico. unha hora, pero ha de aparecer feito. Ha de aparecer feito. Non te preocupes, ha de aparecer. Aí vai. Para, Mira. forno de Begoña. Vamos xunto a Begoña, que hai que sacar o forno. Vámonos, Hai que abrir o forno. Aí vou. Veña. Masa follada de Begoña, que fixo que a medida ese estándar de cartón que tiña. E puxécheslle presión para que non subise. Para que non subise. Vale. Mira que bonita. Hola. Ai, queimei o dedo. Bueno, non ha de ser para tanto. A ver. Queimei o dedo. Un poquinho. Nada. Nada máis. Dios, que bonitas. Que bonitas, mira. E podo Ves? comer? Despois, agora non. Dios, pero teñen que estar riquísimas ou non? Están moi ricas. Viches que fácil era? Dios, pero... Dios, cheiran Cheira a superben. manteiga. Dios. Sí. Ves, ya a crema xa teño aquí preparada. Ves? Maite, tenche que cheirar desde aí, A resende, A resende ben, verdad? Oh, que maravilla, Ves, ya isto ahora vai así con capas. Unha capa, outra capa, se tuver outra mau, por encima. Espera. Aí vai. Outra capa. Aí vai, así, Tres capas. 3 capas. Vale, 3 capas. Veña, vai facendo logo. Moi ben. Ves, e agora teño aquí a crema está fría Vale. tamén, estuvenlle soplando de mientras estabas con Julio. Ajá. Deixeite abandonada. Vamos Entón, a cortala agora vas- así. Vou facendo un montaxe, Vale, vamos ver como montes. moi fácil. Moi fácil, mira. E si, botonciños. Por que é mellor botar botón? Sempre vexo que botan botóns, non botan... Porque é bonito. Porque é bonito, non ten Sí. unha explicación física. Tamén hai que buscar así a estética. Ai, esa crema, A ver, Ten boa botame unha pinta. pouca aquí. Toma. Aí va. Lambón. Ves, agora poñemos outra. Mira que lambeiro. E vamos con outra capiña. Está bo. Está boísima. Torta de requeixo ao estilo de Begoña de Berín. Moi ben, gusta. Aí vai. E agora a última. Vale. E na última vamos botar así, xa que che gusta máis. Vale. Non é que me gustase máis. Era por preguntar. Entón, agora poñémola así e agora vámoslo decorar Moi ben. con frambuesas. Vale. Nada máis. Non ten máis historia. Moi ben. Pois mira, maravilloso, Sí, é super sinxela. Moi Era ben. calquera. Eu creo que é moi fácil. Unha torta de requeixo para a xente, que moitas veces estamos lle dando voltas, pois mirade, o requeixo tamén está bo. Está boísimo o requeixo. Sí. Que vamos a andar sempre dándolle voltas. No, hai que consumir requeixo que está moi bo. E, por certo, creo que quero repartir 50 euros. Sí. Deume así. Quero repartir 50 euros. Moi Ti ben. queres? Sí, eu tamén. Pois a pregunta de hoxe é: canto azúcar botou Begoña na súa salsa? 200. Dous que? 200. 200, vale. Sí, mirada. pero a xente non sabe o que. No. Claro, non sabe o que. Fixadevos que bonito. Mira, o sea, mirade que bonito, Espera que sacamos 664-483419. Aí onde podedes chamar, vale? Chamade ese teléfono e podedes gañar 50 euriños no día de hoxe. E estálle poñendo as franguesas aí moi bonitas por riba. Ah, que sí. Aí colocadiñas. Xulio! Flan. Veña, vou. Flan. Vou.
Flan cañotas. Flan cañotas. Veña. Mima o tempo da tele como vai, eh? Mira como vai. O tempo da tele, Mira, increíble, eh? Unha horiña e mira que color dourado ten. Ola. Estivo unha hora a cantos graus? Este aquí estivo a 170 graus, pero bueno, nas casas a xente xa coñece mellor os seus fornos. Vale. E agora, con cuidado, sacamos Flan de aquí. requeixo, maravilloso. Ideado, pensado e feito por Xulio de Silleda. Vale. E agora que temos que facer con isto? Pois emplatalo, porque... Deixalo enfriar. Sí. Pero, como facemos a magia, aquí, magia da mira, tele. acaba de sair do forno e xa está frío. Está ves? frío. Bueno, é un forno Como lo ves? neveira. É un forno... Forno neveira. Forno buenazo. Entón, agora, cun coitelo, axudámonos e paseamos todo o borde do... Maite, vente comigo. Vente. Do molde. E agora, chega o máis complicado, Dámoslle a que é volta. dar a volta, a ver o que sale. Moi ben. Ai, Dios, ai, Dios, ai, Dios, ai, Dios, ai, Dios, ai, Dios. ¡Ole! Moi ben, flan de requeixo por Xulio de Silleda. Pois emplátamo que temos que levar a Maite para ali. Que se nos acaba o programa, Maite. Sí, o que xo vamos rápido, Na llama, vamos, Como está polo sur. Claro, é que... Mira, tira por aí, por favor. Vamos hacia palo. a esquina. Vamos, palo. Eu xa estou rematando casi. Aquí. Moi ben. Begoña. Que pintaza. Aí. Begoña, é que ti faz uns platos super bonitos. Mira que bonito queda. Non como a Xulio, que son todos chafallados. No, o de Xulio está ben. O de Xulio está ben. O Julio falta de frío. Está ben. No, faz uns platos espectaculares, super bonitos. Bueno, este bicho es que sencillo. Pódelo facer tú? Xo sei que o podo facer eu, pero por favor, deixa aquí, dalle unha cullera ou algo. Doulle. Dalle algo, unha cullera, un Espera, cortamos garfo. ¿Queres que corte o jaldre? Sí, corta. Mira. Hai que pegares un pouco. Aí vai. Aí vai, xo destrozaches. Aí que se desmonta. Xo destrozaches, pero vas a alucinar. Este morreu, É este. Faltoulle frío, non foi tanta magia, mi madriño. Julio, vente para aquí. Non foi tanta magia ao final. Vai probando, vai probando. Aí vai. Vai probando, que temos chamada. Vamos a ver se repartimos cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Xavier. Estás aí ou non estás, Xavier de Santiago? Si non está... Hola, boa tarde. Aí está, Xavier, veña, respóndeme por 50 euros. Canto azúcar botou Begoña na súa salsa? 200 gramos. Exactamente, 50 euros que van para Santiago. Moi ben. Bueno, Xavier, vente un día ao programa, vale? Hei de ir. Veña. Gracias polo programa. Como? Que diso? Que enhorabuena por os programas. Moitas gracias. Un bico para ti e vente un día, vale? Ok. Veña, chao, chao, chao. Chao. Maite, probache os dous? Provei. Maite, dades máis maus, que estou máis nervioso que a vos, Sí, pues... Flan de requeixo contra torta de requeixo, Xulio contra Begoña, Begoña contra Xulio, Silleda contra Berín. Vamos alá, Maite de Neda. E o ganador, Dio. Begoña! Begoña! Parabéns, Begoña. Gracias. Maite, moitísimas grazas. Pasáchelo ben. Gracias a vos. No. Desfrutáchelo. Sí. Bueno, pois nada, señoras e señores, ata aquí o Voltas co Prato. Vémonos mañá con máis Quen anda aí. E lembrade que estamos moi pendentes da actualidade dos incendios que están asolagando Galicia tanto no norte como no sur, sobre todo. Moi pendentes tamén dos servicios informativos desta casa, a Televisión de Galicia. Vémonos mañá, máis a Voltas co Prato e máis Quen anda aí verán. Chao. Hasta mañá. Ui, que me mato.